Estamos nas vísperas das festas patronais de San Xoán de Carballo. Desde o corazón da parroquia, o altar da nosa igrexa e diante do sagrario e do Santísimo Sacramento exposto, quero enviarvos un saúdo garimoso a todos os carballeses e tamén aos amigos que outros anos nos acompañábades. Son unhas festas especiais as deste ano. Non hai música, non hai barracas, non temos festeiros, pero é unha boa ocasión para que cada familia se reúna no fogar, estreitar os vínculos familiares e para xuntos acudir á igrexa a participar nas celebracións religiosas. O mércores, día 24, na misa do San Xoán, unirémonos á invocación que en nome e representación de todo o povo, o señor alcalde presentará ao patrono, o San Xoán Bautista, pedíndolle que nos siga librando do COVID-19 e de todos os males. O xoves 25 é o día grande do Santísimo Sacramento, que celebraremos con misa solemne e procesión para tributarlle a homenaxe da nosa louvanza e acción de grazas a Xesús sacramentado e pedirlle que bendiga a todas as familias. Iremos en procesión, levaremos o Santísimo Sacramento nunha carroza engalanada, acompañada solamente polas autoridades e os funcionistas, e percorreremos as rúas facendo parada nos tres altares de costume, na Rúa Gran Vía, na Rúa Cervantes, na Braña, para desde alí dar a bendición a todos. Invitamos os devotos a engalanar as ventanas e balcóns e con pétalos de flores a clamar ao Señor cando pase pola vosa rúa e os demais a participar desas aceras con respeto e con devoción facendo o sinal da cruz. O venres 26 e o sábado 27 honraremos a Virxe María, nosa nai nesas advocacións do Carmen e do Perpetuo Socorro, mostrándolle o noso cariño de fillos e poñendo no seu regazo de nai a toda a parroquia. En estes días tamén queremos ter unha plegaria agradecida polos nosos difuntos que outros anos celebraban a festa con nós, especialmente polos que nos deixaron durante estas semanas. Xa tivemos no Campo Santo un funeral comunitario. Reitero o meu agradecemento a todos os voluntarios e colaboradores da parroquia e a aqueles que dun xeito especial durante estas semanas da pandemia colaboraron co seu traballo e ca súa axuda xenerosa a atender aqueles que por falta de traballo están a pasarlo mal. Patrón San Xoán, grazas por conservarnos con vida e con salud. Síguenos protexendo e encamíanos a Xesús. Como ti dixeches, é aquí o año de Deus que quita o pecado do mundo. Boas festas nos dé a Deus.